Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina curta, intensa e chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu guíote. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Hola, ben. Buenos días, Edi. Bos días, Sancho. Onte fomos xogar ao fútbol sala. Equipo artístico contra equipo técnico. Meteronnos unha paliza. Sí, xa que facemos normalmente outro tipo de actividades, pois a mí a que máis me gusta é o fútbol. É verdade que facía moito tempo que non xogaba, pero bueno, a pesar do resultado, botamos unhas risas. Veña, imos como sempre, facendo un poquinho de movilidade articular, imos ao ladiño e outro ca cabeza. Arriba e abaixo. Anxo, eras tío que iba outro día correndo polo parque, pode ser? Pode ser, porque normalmente gustame correr. Iba semanada, Sí, porque cando saímos correr salimos varios. Mira, imos cos sombreiros. Non, a ver, coña. Contamos onde fomos antes. A mí dame un pouco de vergoña porque contar que nos machacaron tampouco mola moito. Bueno, pero ás veces ganas e outras pérdese. Pero é que a mí non me gusta perder a nada. Xa non xa o sabemos, pero... Bueno, pues veña, Noemi, conta ti, que pasou onte? Que fomos xogar ao fútbol Cambiamos. E reventaronos a goles. Que pasa? Sí, verdad. Estaba eu de porteira. É normal. Pouca defensa e pouca práctica parando goles, que queres? Vale. Eles que teñen máis práctica. Xuntamos más na cintura. Pero pedimos a revancha, É que o tema foi que xogamos os que vedes aquí cos cámaras. E claro, meteronos unha malleira, na verdade. Porque nos colleron así un pouco desprevenidos. Sí, bueno, porque dase os mellor o rafting. Sí. Cambiamos. É que o Anxo non fixo nada. Non axudou nada. No, claro, como fixache tú moito. Eu sí, eu por lo menos metía medo. Cristiano Ronaldo chamabante. Non, Messi, que me gusta máis. Ui, Pulso no cello. Ui. De que equipo eres? Vamos mal, no, pero vamos cos xonxos. A ti que che importa? Cos xonxos. Pues si te estou preguntando será porque me importa. Por ocho vou decir. Pues non me digas. Así non sabes tanto como a min. home, pois ten pinta de ser máis do Barça que do Madrid, polo que Se sei. dixen Messi, Cambiamos. que me gusta máis que Cristiano, non dixen Barça nin Non lle Madrid. fales así a miña Perdona, compañera. Non lle fales así a miña Dixen compañeira. Messi. Discúlpame. É que xa estamos aquí buscando polémica. Polémica. Pulso no cellos. E tu de que equipo eres? Eu, é que a mí non me gusta o fútbol. Pero se tens que escoller Notouse un. nos O moito. Depor. Joder, hacia adentro. É que os víos vir disparados, vosotros tal, eu xa me apartaba. Ui, que metan o gol, que como me zupen aí na cara co balón, vaya Cambiamos de estrella. pé. Nada, cando xa levábamos máis de 5 goles xa Aparte o balón era un Mikasa destes que esos fandanon, hacia adentro. Mi casa aí. Sí, non se chama Hai uns así. pelos que Sí, se home, pero esos son de fútbol, non de fútbol sala, animal. Ah, que máis dá. Bueno, pero non xogamos con eso, non sei se te acordas No, ou estaba non, un pouco pero... duro o balón, pero tampouco era deses. Moi ben, para a clase de hoxe imos necesitar esteira, goma e fútbol. Así que collemos todo e comezamos. Pois moi mal, porque os cámaras eran moi bons, o de sonido tamén era bastante bo, todos eran moi bons. Ao final, bueno, paliza. Nós como moito metíamos un gol ou dous. O meu equipo éramos uns paquetes. E a cousa estaba moi descompensada. Estaría ben que a próxima vez pois mezclásemos un pouquiño os cámaras cos compañeiros, así estaría a cousa máis nivelada. De feito, a Edi non lle gusta nada perder. Non lle gusta nada de nada. Despois iba todo chinao e para que se lle pasara... Bueno, unha vez que temos todo, imos xa co quecemento, imos facer 3 exercicios, 30 segundiños. O primeiro é tocar o chan e arriba, vale? Veña. Ai, mamá, que maniotas. Sei que queres que non, xogar a fútbol tamén teño maniotas nas pernas, Menos Facía ben de tempo que non xogaba. Menos Estrella que non se moveu da portería. Bueno, pero Estrella só recolleu o balón dentro da portería. Eu que penso que non toquei un balón en todo o partido. Ora, corren como Nah, para a desgraciado. próxima temos que facer os equipos máis compensados. Sí. Temos que mandar a Anxo para lá, que un paquete. Vamos. Vale.
Ben, agora imos aí ao ladiño. Chamoute paquete. Pero razón non lle falta. Cando bueno. as cousas cando son. Son, Podía verdad? traballar en Amazon tranquilamente. Pero por que estamos aí aquí tan enleados, a ver? Sí. Pero leados de que Aquí estábamos desincronizados de todo. Pois como sempre. a naturaleza non é sincrónica. E aquí ir máis lentos. E que É porque vas tan rápido. É moi rápido. Porque me gusta Ai, cada moito. un Que nos seu mareamos. ritmo. Nos mareamos. 2, 1, vale, abrimos pernas, arriba esos braciños, ao ladiño. E outro. Aí. Doblando o dedo na cintura. Que dei así un pouco. Que tendes con Cristiano Ronaldo? A ver. A ver, eu son do Madrid, eu prefiro que sea Pero- Ronaldo a Messi. o- Pero o recoñezo que Cristiano- Messi era mellor xogador que Ah, Ronaldo. pois, Que temos con As cousas como son. Cristiano. Eu nada que bote. Vale. Veña, unha vez que rematamos o quecemento, imos traballar co fútbol como se fose unha cadeira. Así que non vos preocupedes se non tedes fútbol na casa, porque unha cadeira vale, nos vale? Empezamos un pouco descoordinados, así, o de dar así os brazos laterais e tal, pero despois enseguida lle collemos o tranquillo. E se non se colle non pasa nada, porque a natureza, cada un ten o seu ritmo. E nós tamén. Ah, E o primeiro exercicio, imos traballar aí os tríceps. Tensamos aí a goma, cóbado apuntando o teito, collemos aire e exhalo, estendendo o brazo. Levando en vivo cara adentro. Lombo recto. 9 e 10. Veña, cambiamos de brazo, mesmo exercicio. Cóbado apuntando o teito, collo aire, exhalo. Nove e 10. Moi ben. Veña, de novo, imos repetir, de acordo? Cambiamos de brazo. Epa. Tensamos aí a gomiña, collemos aire, exhalamos arriba. Traballo de tríceps. 8, 9 e 10. Volvemos a cambiar. Veña. Lombo recto, collemos aire, exhalo arriba. 1, 2. Aí seguimos aí ata 10. 7, 8, 9 e 10. Moi ben. Teño que concentrarme moito para que non se me vaya o cóbado, para non separalo moito do que da cabeza. Pero liei-me un pouco cas mans ao principio. Bueno, ao principio e ao final, creo que me liei nas dúas veces. Agora imos traballar os bíceps. Que imos facer? Colocar a goma no centro entre, dos pés aí, pés separados ancho das cadeiras. Ben, tensamos a goma e o que imos facer é, cos brazos extendidos, flexiono e acerco os puños aos ombreiros. Manteño os cóbados pegados, as costelas. 3, lombo recto. 4, 5, 6, 7, 8,
9 e 10. Relaxamos os segundiños. Como imos? Muy ben. Ben, non? Sí, isto é menos perigoso que ser porteira. Como si... Chutaban duro e dixo, Claro, eu recordo cando éramos pequenos que decíamos non vale furar. Cando tirábamos as ligas de faltas, non vale furar. E onte pasábanse, tiraban, le viñan con tiraban a iso. matar, Home, por Dios, que pouco me queren. Pegaban cada chutada. Veña, imos aló, collemos aire e soltamos. Catro, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxamos un pouquiño. A clase de hoxe leveina moi ben, porque foi sentado todo a tempo, caso comiñas, que se lle queres dar máis intensidade, darlla, se queres facer menos tamén faz, genial. O seguinte exercicio que imos facer son os paxaros. Que che gustaban a ti, non, Estrella? Moitísimo, teñolles un cariño que non vexas. Ben, o que imos facer é o seguinte, imos levar o corpo un pouquiño encima das pernas, sempre mantendo o lombo recto, agarro os extremos, deste xeito, cos brazos semiflexionados, e o que vou facer é xuntar escápulas atrás, vale? Elevando brazos. Collemos aire e imos aló, 10 repeticións. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Ben, relaxamos os segundiños. Relaxo ombros. Cando volven os brazos ao sitio, lento, vale? Máis lento. Cando subimos para arriba, imaginadvos nun segundo e volvemos en 1, 2. Veña, de novo, mesmo exercicio. Levamos o corpo un pouquiño encima das pernas, vista á fronte, collemos aire, exhalo. Aí, xunto escápulas atrás. Sete, 8, 9 e 10. Perfecto, relaxamos. Os burpees e os paxaros son o que menos me gusta, pero non lles vou dar así máis categoría nin máis, non sabes, como se non pasara nada, porque ao mellor podenme, se estou pensando neles moito, pois saime mal, así que hai nos que facer, pois fanse, acabouse. E agora imos seguir traballando a zona do lombo. Imos facer o remo, de acordo? Imos levar os pés un poquinho cara adiante, apoiamos os talóns, pasamos a goma aí debaixo da planta dos pés, tensamos nesta posición, lombo recto, brazos estirados, collemos aire, sacando o peito cara fora, e exhalo, levando cóbados flexionados cara atrás, preto das costelas, e xunto escápulas atrás. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben, relaxamos. Imos ben, verdad? Sí. Vale. Veña. Estamos para outra? Estamos. Veña. Colocámonos, posición de inicio, collemos aire, exhalo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Perfecto. Quitamos a goma debaixo dos pés. Agora imos ir traballando esa zona
do lombo, imos ir xuntando escápulas atrás, pero cos brazos estirados, a altura dos ombreiros. O que vou facer é coller aire e exhalar, xuntando escápulas atrás, vale? Veña, 10 veces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxamos uns segundiños. Podes falar algo se queredes, Tú concentradísimas. Parece que estamos aquí castigados. Veña, de novo, mesma posición, lombo recto, brazos estirados. Tensamos a goma, collemos aire, exhalo. Sempre o mínimo de tensión na goma. 3, 4, embigo cara adentro. Cada vez que levamos aí as mans separadas, 7, 8, 9 e 10. Ben. Goma e pelota, genial. O team perfecto para un bo entrenamento sin morrer no intento. Imos deixar de traballar un poquinho o lombo para traballar un poquinho máis os bíceps. Entón, o que vou facer é o curl de bíceps concentrado. Vou a pisar co pé dereito. Agora vou a colocar o cóbado aquí no muslo esquerdo. E o que vou facer nesta posición, mantendo o lombo recto, é levar o puño cara ao ombreiro, de acordo? E a cara, non te olvides, a cara de concentrado. Cara de concentrar. Veña, collemos aire e exhalo. Sempre o mínimo de tensión na goma. Lombo recto, mirada a fronte. Van 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Imos cambiar agora. Pisamos co outro. Agarramos co brazo dereito. Tensamos a goma. Apoiamos o cóbado no muslo. Collemos aire. Exhalo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. A cara de concentración é moi importante. Me dicía a miña mãe, estrella atento que estás. Estaba mirando para a estrella a ver se o estaba facendo ben, e ben non sei, pero cara de concentrado no bíceps estaba facendo genial. Claro, hai que poñer cara de concentrada así. Veña, tócanos de novo o brazo esquerdo. Tensamos aí ben. Canto máis tensa, máis intenso será o exercicio. Collemos aire e aí, acercando o puño ao ombreiro. Flexionando o cóbado. Seis, 7, 8, 9 e 10. Veña, cambiamos. Estamos rematando xa, Queda pouquiño. Estamos traballando moi ben, concentrados. Calaos. Collemos aire, exhalo. Sete, 8, 9
e 10. Unha vez que estábamos concentrados no curl de bíceps, despois xa quedas concentrado para toda a clase. Hoxe estive moi concentrada en todos os exercicios, todos, non só o bíceps concentrado, todos. Porque como me gusta, pois non hai por que protestar, estou contenta. Entón, nin siquiera falo. Xa nos quedou, unha vez que fixemos a cara de concentrado para un, xa nos quedou para todos. Veña, imos traballar agora o trapecio. Imos pisar aí no centro da goma, pés separados ancho das cadeiras, imos cruzar os extremos e aquí o que imos facer é collemos aire, exhalo, levando os cóbados cara ao teito, vale? E levando as mans cerca da cara. 4 5 6 7 8 9 e 10. Moi ben. Veña, quédanos un último exercicio, imos ir traballando aí o lombo, os dorsais. Agora, epa, que me quedou aquí a goma pillada. Arriba eses brazos estirados, e vou a ir co brazo dereito hacia abaixo flexionado e co esquerdo, vale? Alternando un e outro, en total 10 repeticións. Collemos aire, exhalo. Arriba e cambio. 4 Veña, última con cada brazo. Vale, relaxamos. Esa só nos queda unha serie e estiramentos. Cargas aí a zona dos ombreiros, Estrella, que che vexo aí que as cervicais. No, pero hai cruz, fai así xa está. Foi dos balos que parou. Home, é que a concentración... Veña, de novo, imos arriba, último exercicio. Veña que estamos rematando. Collemos aire, exhalo. Mantemos lombo recto. Dúas últimas. 9 e 10. Perfecto, deixamos a gomía xa a un lado. Agora xa estiramos o brazo, levámoslo cara a nós. Intentamos tirar un poquinho os ombreiros. Cambiamos de lado, de brazo. Imos tirar ahora do cóbado cara abaixo. Tiramos os tríceps. Bueno, gustou a clase? Sí. Moito. Sí. Cambiamos. Cando estamos caladiños é que nos gusta. Si, senón sempre falamos para protestar. Sí, tal cual. Eu xa vos teño calados, E péganos a risa e todo. Veña, agora tiramos aí dos dedos cara a nós. Cambiamos de brazo. Moi ben, fantástico traballo xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, onde que sexa un pouquiño. Corpo e mente agradéceno. Eu son Edio, o vosso adestrador, e lembrade, manted o pulso activo. Moi ben, así me gusta. Bo traballo. Ai, ai, ai. Bo traballo, Estrella. Ai, gracias.